As terrazas da Praza da Estrela, de Cruz Gallastegui e do Román serán as primeiras onde se aplicará a ordenanza de veladores da cidade. A Xunta de Goberno aprobará as propostas de reordenación destes espazos. Os criterios a seguir son determinar o espazo da terraza e o número total de veladores que poden incluir. Finalmente, distribuir as mesas en función do número de metros da fachada do local. Neste último punto o que deixábamos era aberta a posibilidade, verdade, de que o Concello naqueles casos de saturación, de conflicto ou motivos de interese xeral se arrogaba a posibilidade de colocar ou diseñar os espacios para facelo. A concelleira de Promoción da Cidade e de Urbanismo aclarou que os veladores son elementos esenciais no modelo de cidade como dinamizadores económicos do espazo público, pero hai diversas disfuncionalidades, dixo, que o Concello ten que ir correxindo. Ana Belgulías tamén agradeceu a boa sintonía coa hostalería da cidade para adaptarse a estes cambios normativos.